Creo que é un día grande para Galicia rural, creo que é un día grande para toda Galicia e creo que é un día grande para o sector forestal. A verdade é que Galicia necesitaba ter unha lei de montes. Eh, a partir de hoxe, eh, eu espero e desexo que con esta nova lei re reforcemos moito máis o rural. É unha lei que dende o primeiro momento se intentou consensuar e que recollera a sensibilidade de todos os sectores que viven no rural, que desexan facer do rural, un mundo atractivo para vivir que que desexan que os nosos bosques eh sexan cada vez millores e a verdade é que eu teño que agradecerlle ao secretario xeral de Medio Rural e Montes e a todo o equipo eh da Secretaría Xeral o esforzo que fixeron por acabar eses consensos e eses esforzos se ven eh, reflexados nas actas dos diferentes consellos forestales, se ven reflexadas na, nesa modificación profunda que se someteu a lei para intentar, como digo, que perderamos todos un pouco, pero que ganar a Galicia. Eu lamento que os partidos da oposición unha vez máis quixeran manifestar eh, o seu contragusto por non estar no goberno e se manifestaran en contra da lei o sector nos pediu a todos os políticos eh, que fóramos capaces de facer unha lei de consenso, que podrá ter defectos a lei, pero que ainda queda un camiño longo que percorrer a través dos diferentes decretos que se farán para desenvolvela. E, de verdade, estou convencida que con esta nova lei, tanto o que a prevención dos incendios forestales, como que a millora do ordenación dos nosos montes, como que a millora do sector agrario, se verán compensados.